A Pobra conmemora o medio século do nomeamento da Torre de Bermúdez como monumento nacional co ciclo Verbas no Machín, programa de actividades escénicas e roteiros que se desenvolverán no municipio. Xornadas de conmemoración na Pobra do Caramiñal, o Museo Valle Inclán foi o lugar escollido para presentar o ciclo Verbas no Machín, co que o Concello quere rememorar o 50 aniversario do nomeamento da Torre de Bermúdez como monumento nacional. Son das actividades pensadas para desenvolver no verán. Unha nova programación que se fai desde o Museo Valle Inclán, pois un pouco que nace con un obxectivo de sacar un pouco o museo á rúa, non? E de bueno, pois o mellor pois tamén que se acerque novo público a estas actividades e tamén achegarlle un museo pois á cidadanía, non? E á veciñanza e sobre todo tamén á xente que nos está visitando nesta temporada estival. Trátase dun programa variado onde hai actividades escénicas que se desenvolverán en diferentes espazos públicos. Buscan un pouco que a cultura pois saia ao encontro da xente e que o museo pois siga continuando sendo un sitio vivo e dinámico e aberto. Non ese é o obxectivo pois máis principal desta programación. Queremos tamén que con esta programación se lle dé visibilidade ao traballo que se lle fai ao museo, non? Que se fai desde dentro do museo. Que últimamente pois estamos un pouco mostrando e explicando con actividades que levamos facendo últimamente pois ese traballo que hai detrás do museo. Verbas no Machín está formado por diferentes actividades para dar a coñecer o museo de forma lúdica e tamén divertida. A primeira sería este venres, un roteiro teatralizado. Dicir que todas as actividades son de balde, para os roteiros sí que recomendamos que mellor inscribirse previamente, de cara á organización para non ter logo problemas. A inscripción pode realizarse nas vías de contacto do museo, tanto no teléfono como no email. Facilitaremos nas nosas redes sociais toda a información a este respecto. Como dicía, a primeira actividade sería xa o venres 24, é un roteiro teatralizado a cargo de Suso Martínez, actor e guionista, e estaría titulada Los blasones de Viana del Prior. Trataríase dunha visita dramatizada na Pobra polos mundos de Valle Inclán. Percorrido que arrancará no Cantón da Leña ás 12:30 da tarde. A segunda actividade desenvolverase en agosto, concretamente o sábado 22. Sería pois unha actividade con títeres tamén de teatro na rúa, pero máis enfocada a un público infantil neste caso. Estaría a cargo de Títeres Cachirulo e titularíase A cabeza do dragón, unha farsa infantil de Valle Inclán. A dirección corre cargo de Jorge Rey e neste caso o punto de encontro sería na Alameda, nos Xardíns de Valle Inclán, ás 12:30 tamén. E por último, a última actividade xa sería en setembro, o sábado 12. Teríamos aquí outro roteiro teatralizado, neste caso a cargo de Teatro en Punto, colaboradores habituales deste museo, noutras actividades como as Xornadas Valle Inclán, e titularíase Turné a vila na que pariu maravillas. Estará centrada nos espazos valleinclanianos e terá música en directo. O punto de encontro será nos Xardíns ás 12:30.